O Partido Popular da Illa de Arousa conseguiu nas eleccións municipais un dos mellores resultados da súa historia, empatando co acadado no 2015, aínda que nun contexto no que a illa contaba con 13 concelleiros en lugar dos 11 actuais. A pesar da gran subida, o equipo de Matías González non acadou a maioría absoluta, co que o resultado resulta agridoce. Fajo un balance por un lado positivo, donde o pueblo pois decideu que o noso grupo era o indicado para facernos cargo do concello, pero pois por outro lado un pouco descontento, se se pode dicir así, porque non nos dera para chegar á maioría absoluta e poder ter a tranquilidade de saber que podemos traballar po pueblo, que foi o que quixo, e pos nosos veciños. Os bos datos de Matías González chegan tras unha campaña electoral na que a súa formación anunciou que non formaría parte do grupo municipal tras as eleccións. O candidato está pendente da decisión do partido, pero todo fai indicar que pasará a ser un concelleiro non adscrito. Aínda así conta coa confianza do seu equipo e non ve necesario que eles teñan que saír da formación. Nos formamos un equipo co que buscábamos chegar á alcaldía, e independientemente do que me afecte a min, o grupo sigue unido e somos un equipo. Matías González abriu a porta a outras formacións para intentar formar parte do goberno. A súa saída do PP cree que pode axudar a achegarse cos outros partidos, aínda que polo de agora ambos dixéronlle que non. Sí, penso que a eles podería abrir as portas un pouco máis á hora de entablar unha conversación con nós, ou en este caso comigo, pero xa che digo, a súa resposta, polo menos por parte do BNG, por parte do BNG e do PSOE, porque cando chamín ao candidato do PSOE, o primeiro que me dixo foi que eles, antes de falar con nós, que tiñan que falar co Bloque, a resposta do Bloque, que aínda me deron o xa mañá, pois foi que eles con nós que non teñen nada que falar. De non contar con el para o goberno, Matías lamenta que non se cumpra o desexo da maioría da veciñanza. O pueblo, como ben sabes e como sabe todo o mundo, pois elixeunos a nós como primeira opción, e penso que se plantexaran as cousas de maneira productiva para os veciños e para o noso pueblo, deberían ter en conta que nós fomos a forza máis votada e que nós debemos estar no concello, formar parte do grupo de goberno. Matías intentará seguir negociando coas formacións para chegar ao concello. De non ser así, aínda ten outra opción. En caso de que PSDG e BNG non cheguen a acordos, podería gobernar en minoría ou ser a lista máis votada.